Aldara e hoxe imos cociñar un bizcoito de outono de castañas e conchos. Os ingredientes son 250 gramos de azúcar, 250 gramos de manteiga, 3 ovos, 250 mililitros de baterniz, 420 gramos de farina, unha culler pequeniña de bicarbonato e outra de impulsor. E, por suposto, castañas e conchos ou iso. O primeiro que temos que facer é misturar a manteiga co azúcar hasta que formen unha crema. Cando xa teñamos a crema, engadimos os ovos dun en un sen deixar de bater. Agora misturamos o impulsor e o bicarbonato coa farina. E imos botando a farina xunto co baterniz. Por último, engadimos as castañas e os conchos. E agora botámolo nos moldes que nos queiramos. Agora levámoslo ao forno 45 minutos a 170 grados. E agora xa listos para probar. Adeus!